A demanda de espazos supera expectativas e esgotaría virtualmente o chan industrial disponible no futuro polígono de Ribeira. 41 empresas expresaron o seu interés en ocupar 156.000 metros, 256.807 reservados para este uso na contorna de Fontenla Pedras Vermellas rematou o período de consulta ao mercado para obter unha estimación real da demanda de espazo con motivo da próxima construción do novo polígono industrial de Ribeira. E os datos obtidos superaron con moitas expectativas, ata o punto de esgotar virtualmente os metros disponibles. Así, un total de 41 empresas manifestaron interés en ocupar 156.000 metros cadrados nunha infraestructura que contará con 156.807 metros para uso industrial, ademais de 1.150 para equipamentos, 577 para servizos urbanos, 36.620 para sistema viario e 64.770 espazos libres. Crearíanse 716 postos de traballo de acordo cos datos trasladados polas empresas ao Concello de Ribeira. A luz destes resultados, o Concello xa se, se puso a traballar no desenvolvemento dunha segunda fase, que permita dotar de máis metros o tecido industrial do municipio. Dende a Asociación de Empresarios de Ribeira congratúlanse con esta nova e deixan patente o seu apoio para a consecución do mesmo.